Seguimos en Lugo na Biblioteca do Campus, unha obra de Santiago Catalán que delimita un amplo espazo para a lectura preto da Ribeira do Miño. Nunha parcela alongada en dirección leste-oeste, un edificio converteuse na barreira do campus lugués á Ribeira do Miño. Está composto por dous volumes ben diferenciados, un prisma e un cilindro, e dividido por un corredor que nos deixa entrever unha carballeira, tentando ser o máis etéreo posible. Es el sentido fundamental de, además el intercambio de materiales, es decir, no es un edificio realizado con el mismo material, es un edificio que juega un poco a diferentes composiciones según los volúmenes sean prismáticos o sea un volumen cilíndrico, ¿no? Esta é a Biblioteca de Lugo, que contén 1400 postos de lectura. As diferenzas estruturais non son gratuitas. Xa dende o exterior distinguimos os usos internos do edificio. En el cilindro se sitúan las cuatro plantas de salas de lectura, que son salas de lectura, pues como ya se ve, en forma circular, con un óculo, un patio central que distribuye la luz hacia el interior. La biblioteca tiene dos espacios de lectura diferenciados. La zona que corresponde al cilindro de planta circular, donde los puestos de lectura ocupan siempre la zona central de la planta, y existe un deambulatorio en el perímetro donde se produce la búsqueda de libros. Isto tamén ocorre nas dúas plantas de salas de lectura da área rectangular, que teñen un lucernario central. Neste volume hai servizos de administración no baixo. Os corredores son amplos e luminosos, sempre con grandes ventás. Os materiais do interior son a madeira de faia, as pinturas e revocados brancos e o chan verde acuoso, de caucho brando para absorber ruídos. Este é un proxecto sinxelo, sen alardes, que 10 anos despois de ser inaugurado cumpre eficazmente a súa función.